Ben, bon día de novo. Continuamos, pois, con esta xornada sobre o ensino da literatura a debate. Nesta segunda sesión, o asunto que nos convoca é os arredores da literatura, os arredores do ensino da literatura. Quero, en primeiro lugar, agradecer ás tres persoas que me acompañan hoxe aquí a súa presenza e a súa absoluta disponibilidade para participar nesta sesión. Son, comezando pola miña dereita, Sven Haber, máis ou menos, o nome, María Yáñez e a miña esquerda, Xosé Manuel Mo. Son tres persoas cuxas traxectorias podedes consultar na documentación que se vos entregou e que teñen unha experiencia que nos leva, sobre todo, aos arredores da literatura. No caso de Sven, pois é o responsable dunha iniciativa empresarial para o fomento da lectura, sobre todo infantil e xuvenil, e vainos falar fundamentalmente desde esa súa condición, que sempre é unha perspectiva, paréceme, moi interesante, porque combina ese ámbito que a todos nos interesa, que é o do fomento da lectura e da lectura literaria, e as posibilidades de desenvolvemento empresarial, neste caso, pois, cun exemplo concreto das industrias da cultura. María Yáñez é de formación xornalista, mais está aquí, sobre todo, pola súa especialización na produción de contidos digitais. Ten tamén unha longa traxectoria e eu destacaría a súa condición de socia da empresa de comunicación digital A Navalla Suíza ou tamén a coordinación de actividades, de contidos no Festival Carballo Interplay. E, finalmente, Xosé Manuel Mo, que é licenciado en Filoloxía e que se dedica fundamentalmente agora a produción de materiais educativos de lingua e literatura galega desde o seu posto en Edicións Xerais de Galicia. Por tanto, temos ámbitos diversos diso que denominamos os arredores da literatura e do ensino da literatura que nos van permitir continuar as reflexións que foron saindo, sobre todo, nas vosas intervencións logo da primeira sesión. Sin máis, ten a palabra Sven Haber. Muchas gracias. Lo voy a hacer de pie, así es más dinámico. Buenos días. Muchas gracias, Teresa, por invitarnos a participar esta mañana aquí y compartir un poco nuestro punto de vista, nuestra experiencia en lo que sería el fomento del hábito lector. No voy a hablar de la aula, no voy a hablar de la literatura, de hecho, voy a hablar del acto de leer y voy a hablar de la pasión de la lectura en los niños, que salió también en una de las preguntas en el turno anterior. ¿Vale? Yo soy alemán, pero llevo 16 años en Barcelona y casi toda mi vida profesional he trabajado en el sector editorial, vinculado con los libros, he estado en editoriales, en librerías, en empresas que venden a distancia, por internet, etcétera, etcétera. Y hace 3 años creamos Bulino y a lo largo de los próximos 20 minutos os voy a explicar un poco lo que estamos haciendo. Lo que he preparado es un poco esto, hablar un poco de la importancia de la lectura y del hábito de lectura para el aprendizaje infantil. Luego hablar un poco de nuestro método, cómo nosotros queremos fomentar la lectura, ayudar a que las familias, porque nuestro enfoque son las familias, fomenten la lectura. Y luego os traigo algunos ejemplos de cosas que estamos haciendo, tanto para niños y para niños un poco más grandes, los juveniles. Empezamos con esto. Supongo que todos conocéis los estudios PISA. Y hay una correlación brutal entre la comprensión lectora y los resultados escolares en general. Por lo cual es un tema, la lectura es un tema que está en la base
de todo el proceso de aprendizaje. Y de hecho hay muchos más estudios que hablan de esto. Cuantos más libros hay en una casa, cuanto más leen los padres, cuanto más tiempo dedican los padres a leer con sus hijos, mejor desarrollan a nivel cognitivo los niños, mejor desarrollan su comprensión lectora, mejor desarrollan su capacidad de vocabulario, etcétera, etcétera. Y todo esto impacta al final en los resultados escolares, porque impacta en su capacidad de aprender en general, y esto obviamente se ve luego reflejado en las notas, en los resultados, y en definitiva luego en las posibilidades que van encontrando a lo largo de su vida, ¿no? Por lo cual podemos decir que la lectura infantil y el hábito lector infantil realmente es un tema muy, muy importante, y lamentablemente constatamos que vamos mal. No es que España es un país poco lector, que también, sino a nivel mundial, en muchos países desarrollados, de hecho el hábito lector está bajando, que tiene que ver con muchas razones. Supongo la tecnología juega un papel fundamental o una parte de esta tendencia está debido al auge de la tecnología, pero obviamente es un tema que hay que afrontar. ¿Y cuál es el resultado de esto? Pues el resultado de esto es que estamos ante un problema del abandono escolar. Porque si los niños aprenden mal, pues al final muchos de ellos tienen problemas y esto causa en algunos casos, y son bastantes casos de hecho, que no acaban su educación. Y esto obviamente luego nos lleva al problema del paro juvenil y todo esto. Y realmente aquí en España estamos bastante peor que en Europa, aunque tampoco podemos decir con un 12% de abandono escolar en Europa que estemos bien, ¿vale? Por lo cual, ¿qué hacemos? Simplemente muy rápido, no os voy a aburrir con las teorías, cómo se aprende, vosotros conocéis todas estas teorías, supongo. Tampoco quiero entrar, digamos, en detalle, pero sí me gustaría coger algunos elementos de estas teorías y luego ver qué papel puede jugar, digamos, la lectura en ellos y luego vamos a ir concretando, ¿vale? Por lo cual, Piaget básicamente dice que el desarrollo pasa entre una persona y su entorno, ¿no? Y distingue entre 4 fases que tienen que ver con la edad. Al principio un niño, digamos, aprende a través de los sentidos, tocando cosas, obviamente, y luego cada vez más elaborado. Entonces los libros aquí, digamos, pueden jugar un papel fundamental en acompañar este proceso, ¿no? En la fase inicial, en la fase sensorio-motor, pues el libro es un objeto para tocar, un juguete, de alguna manera. Luego, entre 2 y 7 años, en la fase preoperacional, hablaríamos de la lectura compartida entre padres y niños, la lectura pasiva desde el punto de vista del niño. Son los años donde empezamos a aprender el abecedario, las letras, las primeras palabras y cuando empezamos realmente a leer, ¿no? Paso a paso. Luego en la fase entre 7 y 12, que sería primaria, en el contexto escolar, obviamente, sobre todo deberíamos trabajar la comprensión lectora y nunca olvidar el placer de la lectura, ¿no? Y mientras a partir de las 12, aparte de la adquisición del conocimiento para aprender realmente conceptos, cada vez más el placer debe estar, digamos, en un primer lugar, ¿no? Y luego, obviamente, en diferentes momentos hay diferentes tipos de libro que parece obvio, ¿no? Vygotsky, él habla de la zona del desarrollo próximo, básicamente dice que un niño tiene una capacidad de hacer cosas y un adulto tiene otra capacidad, y si los dos trabajan juntos, pues el niño puede aprender y hacer cosas por encima de su capacidad de lo que podría hacer solo, ¿no? Por lo cual, básicamente, aquí introducimos la idea de leer a través de o con un tutor, con un padre, con un hermano mayor, con un amigo mayor, y de esta forma estimulamos el proceso de aprendizaje. Y obviamente aquí los libros, tanto como objeto como la lectura como actividad, son elementos fantásticos para desarrollar esta fase, porque introducen nuevos conceptos y nuevas ideas. Y luego Gardner habla de las inteligencias múltiples y obviamente, digamos, hay muchos libros, muchos tipos de libros y casi podemos encontrar para cada uno de los 8 inteligencias tipos de libros que nos ayudan a estimularlo, ¿no? Por lo cual,
Yo creo que está bastante claro y mostrado por muchos estudios que el hábito lector crea comprensión lectora, que esto fomenta la habilidad de aprendizaje y esto impacta directamente en los resultados escolares. Entonces, si esto es tan fácil como parece, la pregunta es ¿cómo fomentamos el hábito lector? Porque es un poco el punto de partida de toda esta cadena, ¿no? Y el segundo nivel de la pregunta es ¿quién es el responsable de esto? ¿Es el colegio o son los padres? Y yo creo que no es el O, al final es el I. Aunque nosotros defendemos mucho, y de hecho en países, digamos, que tienen mejores resultados en PISA, los países nórdicos y tal, yo creo que ellos entienden muy bien esta relación entre colegio y padres y trabajan juntos en este sentido, ¿no? Pero yo personalmente y nosotros en Bolino estamos defendiendo de forma muy fuerte que los responsables realmente son los padres. Obviamente el colegio es el entorno donde los niños aprenden formalmente a leer, perfecto, pero yo creo que el amor por los libros, por la lectura, por el hábito, esto se crea en casa. Si los padres leen, pues este ya es un buen inicio. Si los padres leen con sus hijos, pues mejor. Si juntos disfrutan, fantástico. Y yo creo que esto es como estamos creando lectores. Entonces, ¿cómo hacemos esto nosotros? Nosotros ponemos al padre en el medio, como hemos dicho, ¿vale? Y nosotros hemos desarrollado un método, aunque realmente digamos, es simplemente una visión de ver las cosas y aceptamos que no todo el mundo lo tiene que ver así, que tiene 3 pilares. Por lo cual, si yo como padre quiero fomentar que mis hijos lean, yo creo que la primera cosa que debo hacer es darles buenos libros. Un niño que no tiene acceso a libros, difícilmente va a leer. Un libro que tiene acceso a libros que no son adecuados, porque son demasiado fáciles o demasiado difíciles, o no se orientan en sus intereses, pues no sé, no será fácil que se enganche por la lectura, ¿no? Porque al final, como hemos dicho antes, la tecnología, los móviles, los tablets, también la tele, digamos, hay tantas cosas por hacer y la lectura en sí y los libros en sí, obviamente, requiere mucho más proactividad por parte de los hijos. Es mucho más fácil ver la tele o hacer un videojuego que leer. Por lo cual, digamos, la lectura tiene esta hipoteca que no es lo más fácil que un niño puede hacer, por lo cual lo tenemos que compensar con realmente buenos libros y con libros que se orientan en los intereses de los niños, ¿no? Y hay libros, obviamente, libros infantiles de todo tipo. Se editan más de 15.000 libros infantiles y juveniles en España al año, por lo cual seguro que para cada niño hay libros que les encantan. El segundo pilar, obviamente, es la involucración de los padres. Porque nosotros pensamos que deberíamos empezar con esto muy, muy, muy pronto. Básicamente con los bebés, ¿no? Cantándoles, leyéndoles libros, dándoles los libros de tela, etcétera, etcétera, por lo cual ahí, si el padre no lo hace, pues no va a pasar. Y luego, obviamente, el rol del padre a lo largo de los años va cambiando. Primero es la lectura en voz alta, luego es ayudar a leer las primeras palabras, las primeras frases, ayudar a comprender, y luego ya cuando los niños leen por su propia cuenta, sería escucharles, charlar con ellos sobre lo leído y trabajar la comprensión lectora. Y el tercer pilar en todo lo que estamos haciendo es el disfrutar. Porque si queremos fomentar la lectura, al final lo tenemos que convertir en un hábito. Pero todos sabemos, es como ir al gimnasio, ¿no? Al final, si no disfrutamos, nos apuntamos, pero nunca vamos. Y es como cualquier otra cosa. Si yo quiero aprender a jugar tenis o tocar el piano, al final lo que tengo que hacer es practicar y practicar y practicar y practicar. Por lo cual tenemos que leer y leer y leer cada día. Pero solamente va a pasar si los dos disfrutamos. Como es una cosa que en los primeros años pasa entre padres e hijos, es muy importante que los dos disfrutan juntos. Si el padre no disfruta, pues al final va a tener 1000 excusas cada día por no leer con su hijo. Y si el niño no disfruta, muy complicado también. Las palataletas, etcétera, etcétera. Por lo cual tenemos que conseguir que la lectura compartida realmente se convierte
en una experiencia, en un momento agradable para los dos, o los tres, o cuantos sean en la familia, y que realmente se convierten en momentos inolvidables, ¿no? Entonces, en Bulino, ¿qué hacemos? En Bulino queremos justamente hacer esto, ayudar a los padres a encontrar los mejores libros para sus hijos, en darles ideas cómo involucrarse y darles ideas cómo pueden disfrutar. Y la base de todo lo que estamos haciendo es nuestra página web, que es bulino.es. Detrás hay una base de datos, en caso de España, de más de 80.000 libros editados en España, en todos los idiomas, digamos, castellano, gallego, catalán, valenciano, todos los idiomas que se editan. Y por encima tenemos, digamos, buscadores y recomendadores que facilitan a los padres encontrar los mejores libros. Un poco lo que en el mundo real, en el mundo offline, haría un buen librero, que lamentablemente cada vez hay menos de ellos. Nosotros queremos hacer esto en online, porque cuando empezamos a trabajar vimos que no había ningún recurso que realmente haga esto bien. Hay obviamente librerías online, como Casa del Libro, como Amazon y tal, pero para nuestro nicho no nos gustó lo que vimos, por lo cual hemos dicho, vale, hacemos algo que ayude más a los padres. Entonces, ahí tienes toda la información de los libros, etcétera, etcétera. Y nosotros, digamos, creamos mucho contenido alrededor de los libros, reseñas de libros, hechos por expertos y hecho por padres, involucramos a nuestros padres, esto no es nada más. Hemos creado un concepto que llamamos el libro en 30 segundos, que son vídeos que hacemos cada día. Recomendamos un libro. No se oye, pero lo podéis ver en la web. En 30 segundos, cada día recomendamos un libro. A lo largo de la semana, diferentes edades. Por lo cual, tú te puedes apuntar, digamos, en Bulino de forma gratuita. Puedes crear los perfiles de tus hijos con las edades. En base a estas edades, cada semana te recomendamos libros. Es una manera muy fácil. Y luego tenemos un blog también dentro de la página web, donde también hablamos de libros, donde damos ideas cómo fomentar la lectura, donde hablamos de nuevos proyectos en el sector editorial, siempre con un foco muy hacia las familias, que son nuestro público objetivo. Hablamos de temas de educación, etcétera, etcétera, y hablamos de libros en todos los formatos. Cuando yo hablo de libros, no hablo de libro de papel, ni de libro electrónico, ni de aplicaciones. Hablo de todo. Hablo de contenidos de lectura y el formato puede ser muy diverso en diferentes momentos o según gustos de cada uno, ¿no? Y luego creamos otro tipo de contenido. Esto es un vídeo con 10 ideas que hemos hecho con nuestros propios hijos. Todos los hijos que salen ahí son hijos de gente que trabaja con nosotros. Y son este tipo de contenidos que estamos haciendo para promoverlo, ¿no? Es muy importante, lo de regalar libros. No se hace en este país. Esto también es importante, de disfrutar. Y este también, voy a explicar una cosa ahora de los juegos. Vale, este básicamente está ahí, es gratuito, es pensado para padres, pero obviamente muchos profesores y maestras también lo usan como recurso, lo recomiendan a sus padres, etcétera, etcétera. Entonces, hemos dicho que puede ser importante, interesante, digamos, fomentar, digamos, la lectura o el hábito de la lectura en los niños, incluso antes de empezar a aprenderlo en el colegio formalmente, ¿no? Que es a partir de 5,5, 6 años, en principio. Para hacer esto, nosotros hemos creado un producto, que es esta caja, que luego os lo podéis mirar, que se llama Bulino Bookbox. Eso es para niños hasta 8 años, ¿vale? Aquí pone entre 0 y 8, pero realmente es a partir de 18 meses hasta 8 años. Y dentro de esta franja, obviamente, hay diferentes grupos. Y lo que hacemos es un modelo de suscripción. Tú te puedes apuntar con la edad de tu hijo. Lo que estamos haciendo, cada mes te recomendamos un libro. Esto es un ejemplo para niños entre 3 y 6 años, que recomendamos hace 2 meses, me parece.
Y esto básicamente es un libro que nosotros no somos editor, por lo cual no es nuestro libro, es en este caso un libro de Corimbo, que ha editado Corimbo en España, pero es un libro que a nuestro equipo de expertos de literatura infantil, de fomento de lectura, de animación lectora, etcétera, etcétera, psicólogos, de todos los libros que salen al mercado, elegimos los libros que van a esta caja, ¿vale? Entonces, es un libro que en principio, digamos, a los expertos y a los padres que participan en esto nos gusta, ¿vale? Y luego, entonces, esto básicamente es una recomendación, pero que luego queremos ir, digamos, más allá. Luego lo que estamos haciendo, estamos creando una guía de lectura que habla de este libro, en la cual, por un lado, explicamos un poco, por ejemplo, cuál es el hilo conductor de este libro. Esto, digamos, esto es un libro sobre la imagen propia, ¿no? Es un niño que tiene que llevar gafas y tiene un problema con las gafas, siempre los quiere esconder, por lo cual, a partir de esta historia, hablamos un poco sobre la autoimagen y cómo tratarlo, etcétera, etcétera. Hay otros libros que hablamos de la amistad o de los celos. De cada libro cogemos un tema, un hilo conductor, y sobre esto luego construimos cosas. Y luego damos en esta guía muchas ideas cómo leer este libro, porque los libros se pueden leer de miles de formas. Y antes hemos dicho que es importante disfrutar. Por lo cual, y yo sé que es difícil a veces, digamos, abrir un libro y hacer el payaso, ¿no? En casa. Y no nos sale a todos, pero hay expertos que saben de esto, por lo cual este conocimiento lo rebajamos a un nivel para padres y hacerlo súper práctico. Y de esta forma, tanto padres como niños disfrutan más la lectura, damos ideas. Hay libros que puedes cantar, hay libros que puedes leer al revés, hay libros que te puedes invitar a una historia en cada página. Hay muchas posibilidades y cada libro también es diferente. Y luego, y esto es realmente lo diferencial, una idea era en el vídeo de quitar la seriedad de la lectura y convertirlo en un juego. Y este es el segundo nivel que hacemos. Luego, para cada libro nos inventamos una serie de actividades que son manualidades relacionadas con este libro. Relacionado con el valor del libro, relacionado con los protagonistas del libro, con la historia, lo que sea. Y todo el material que necesitas para hacer estas actividades también vienen en esta caja, por lo cual es una solución en este sentido muy práctico. Y luego, a través de estas actividades, creamos una serie de juegos, por lo cual convertimos un libro, que en el fondo es un objeto ahí estático, realmente en una cosa que se convierte en un juego entre niños, padres y la propia historia. Y de esta forma creamos una interactividad muy diferente de lo que normalmente se suele producir en la mayoría de los casos, ¿no? Y la verdad es que llevamos 1 año y medio con este producto y los padres que usan este producto nos confirman de forma frecuente que a partir de ahí leen muchísimo más con sus hijos, porque todos esos recursos que les damos en la guía, en base al ejemplo, mira, este libro puedes leer de esta forma o esta, claro, todo esto crea un conocimiento y una creatividad en la cabeza de los padres que luego ellos mismos lo pueden aplicar a muchos libros que tienen en casa, ¿no? Por lo cual es como una escuela para padres, como contar cuentos. Y en ese sentido yo creo que es un recurso muy interesante. Y este es un ejemplo. Este es otro libro, la guía y luego todo el material. ¿Ves? Estos son todas manualidades y obviamente esto varía mucho entre niños de 2-3 años, donde los padres juegan, donde son cosas muy, digamos, fáciles de hacer, donde los padres, obviamente, en las actividades juegan un papel importante y tiene más protagonismo el juego, y luego los niños 7-8 años, ya los niños hacen, digamos, casi todos solos, y luego hay el juego también. Y luego, para los bebés, hemos creado una cosa similar. No es un modelo mensual, esto es un modelo mensual. Tú te suscribes y cada mes te hacemos una propuesta y luego tú decides si lo quieres comprar o no. Por lo cual no hay obligación de compra ni nada de esto, simplemente te suscribes y cada mes tienes la oportunidad de conocer el producto y luego decides si lo quieres comprar. Y esto luego hemos creado una caja para bebés, que es un poco para el primer año, año y medio, y es un set de 5 libros para niños desde bebé hasta 1 año y medio. Es un poco la idea de crear la primera biblioteca y también hay una guía para los padres donde explicamos cada libro, cómo lo puedes usar, etcétera, etcétera. ¿Vale? Son este tipo de herramientas que nosotros estamos haciendo con un enfoque, como hemos dicho, en los niños bastante pequeños, ¿no? Hasta 8 años. Entonces, para los más grandes, obviamente habrá que hacer otra cosa.
si queremos motivar a los juveniles a leer, no les podemos hacer manualidades. No sería adecuado, ¿no? Entonces, para los grandes, ¿qué hacemos? Vale, primero hay que entender un poco qué les gusta a los jóvenes, ¿no? Digamos, les gusta, no sé, lecturas un poco gamberras, realistas, fantasía. Esto cambia, pero esto es más o menos, si preguntáramos, digamos, jóvenes qué les gusta y los editoriales qué tipo de libro actualmente están editando, pues salen estas cosas. ¿Cómo son los jóvenes? Son muy sociales, están en internet, multidispositivo, teléfono, tablet, etcétera, etcétera, y luego multiformato en cuanto a la lectura, ¿no? Por lo cual, esto es un poco la realidad de los jóvenes. ¿Y qué buscan? Pues buscan diversión social, están todo el día conectados, entretenimiento, quieren hacer las cosas diferentes que sus padres, quieren romper moldes, etcétera, etcétera. Por lo cual, nosotros lo que estamos haciendo junto con editoriales, y os voy a dar algunos ejemplos solamente, y con esto acabo, creamos alrededor de libros páginas web específicas que tienen elementos de gaming, de tests, de cosas para descargarse, etcétera, etcétera, para crear un nivel alrededor del libro, digamos, en el medio online, más allá, etcétera, etcétera, ¿no? Por ejemplo, esto es Zapatillas Rojas, es una serie para chicas jóvenes, de 4 amigas, y ahí hemos creado un test de personalidad para que tú sepas a quién te pareces de los 4, luego puedes imprimir un carnet del club, puedes invitar a tus amigas y todo esto. Por lo cual, esto al final crea, digamos, interacción a través de otros niveles con la historia, y a la vez crea, digamos, elementos de marketing para la editorial. Por lo cual, lo que estamos haciendo es difundir básicamente en las redes sociales, en internet, estas cosas. Esto es otro ejemplo que hemos hecho con Salamandra. Así hemos creado un quiz que luego, digamos, obviamente esto fomenta, digamos, anima, digamos, los niños a leerlo, y luego a través del quiz, que luego puede haber un sorteo o no, hay diferentes cosas, que fomentan la comprensión lectora, porque tienes que leer el libro para poder participar. Esto es otro ejemplo, Gatos Guerreros, es otra serie de Salamandra. Y luego estamos haciendo un proyecto bastante grande con Oxford University Press sobre un tema que se llama Odio al Rosa. Ellos crearon ya, digamos, todo un mundo transmedia, como se llama. Esto es, digamos, lectura y luego páginas web, y está todo vinculado, ¿no? Pasa algo en la historia y el protagonista va a la página web, tú tienes que ir a esta página web, etcétera, etcétera. Y de esta forma creamos un entretenimiento muy, muy moderno, y realmente convertimos la lectura en algo mucho más que solamente el libro. Pues con esto he llegado al final. Eso es un poco lo que estamos haciendo, por lo cual en el centro yo creo que de lo que pretendemos es crear herramientas que motivan tanto los pequeños como los no tan pequeños a leer y a compartir esta experiencia, y para los padres queremos ser el aliado a por un lado hacerles ver que es importante, y por otro lado ofrecerles herramientas para que pasen ciertas cosas en sus casas. Muchas gracias. Ben, gracias, Sven. Agora ten a palabra, sí, María. No. Sí, no. Vale. Sí, María. Sí. Da igual. Vai chegando. Sí. Non. Hola, bo día. Bo día a todos e moitas grazas por convidarnos a falar de literatura e de ensino da literatura a xente que non traballamos tan directamente na literatura. Bueno, eles sí, máis que a min. Eu son así un caso máis raro, e precisamente por ser un caso máis raro, pero cada vez máis corrente, quero pensar, no mundo no que nos vivimos, pois ides permitirme que comece contándoos a miña experiencia persoal e o lugar desde o que reflexiono sobre as relacións entre os estudios de literatura e a miña profesión, que é a de produtora, barra xestora, barra creadora, barra editora, o que sexa, de contidos digitais. É moi difícil definir esa verdade. Digo que é un lugar extraño como profesións vinculadas a internet,
porque non acaban de encaixar nas categorías profesionales nas que se dividía o mundo ata hai poucos anos. Cando meus pais me mandaron a estudiar a Santiago xornalismo e aínda non sabíamos o que era internet, os teléfonos móviles chamábamoslle mancontros, os correos Emilios, esas cousas, era todo moi exótico. Meus pais querían que traballara ou no Progreso, ou na TVG, que era o que coñecían, e se non conformábanse con Zara ou Cemar ou Gadis, calquera cousa que tuvera unha nómina e un contrato indefinido a poder ser. E esas cousas, por desgraza, pois tampouco existen agora. A miña experiencia persoal é a seguinte. Estudo xornalismo aquí en Santiago, gústame o audiovisual e internet, desde o momento en que teño acceso a internet empezo a curiosear e a facer experimentos digitais e cando acabo a carreira empezo a traballar en proxectos e empresas relacionadas ou ben con internet ou ben co audiovisual. Ata 2008, cando 4 socios e máis eu montamos unha empresa na Valla Suiza na que queríamos, bueno, eu era a única que viña, bueno, non a única, viñamos alguén de filoloxía máis eu, de que viñamos así un pouco das letras, que non sabíamos diseñar, nin programar, nin nada diso, pero interesábanos a comunicación, os contidos, a mí en particular interesábame por en práctica as ideas que tiña para xuntar as miñas dúas paixóns, que eran o audiovisual e internet. Así tivemos a sorte de poder traballar en proxectos que xuntaban esas dúas cousas, como Flocos TV, Lugar do Real, Eu Falo. E coa práctica tamén empecé a moverme por foros internacionais onde comezaban a converxer as dúas cousas. Empecé a ler blogs e libros que falaban de algo chamado, por exemplo, transmedia e storytelling, que me sonaba moi ben e me interesaba moito, porque se trataba de usar o cambio de paradigma digital non só para ver como muda a distribución e a produción dos contidos culturais, que eso era bastante visible, senón tamén como internet muda a maneira en que contamos historias e como se desenvolve como medio en sí mesmo, non só como medio de medios ou como un lugar onde converxen vídeo, texto, imaxe, audio, xogos, arte, narrativa, poesía, ficción, documental. E, por suposto, con todo o que ten que ver con interactividade e participación, que é o máis inherente ao medio internet. A medida que estes novos medios medraban, a curiosidade miña tampouco deixaba de crecer e eu era como unha esponxa que non paraba de ler, de ver casos prácticos, de buscar e atopar referencias que máis ou menos iba conectando unhas con outras de maneira bastante intuitiva, que iban conformando certa idea das potencialidades que tiña a web como medio narrativo. E por aí quería indagar máis. En 2009 deu-me unha routada. Dixen, vou volver a estudar. Mirara moitos másteres e cousas desas, pero realmente o que sentía era que quería empezar de cero coa miña outra carreira frustrada. A alternativa a xornalismo é que non fixen porque, bueno, por a chorería de que me daba nota para xornalismo, basicamente. E dixen, teño que facer filoloxía. Matriculeime no grao de literatura e lingua inglesas, interesada sobre todo polas materias que tiñan que ver coa literatura, por máis que, bueno, a lingüística e as linguas tamén sempre me gustaran. Problema, era o primeiro ano do plan Boloña e coa práctica decateime dunha cousa que supoño que saberedes máis ou menos, que con Boloña é imposible estudar e traballar ao mesmo tempo. Cando nos meus tempos, pois, máis ou menos, sí que se podía. Despois dun primeiro semestre heroico con unhas notas bastante boas, tiven que deixalo. Para daquela xa falara coa profesora de Teoría da Literatura Teresa Vilariño, que me animou a facer un dos másteres que ofrecía a facultade. Sendo licenciada, sendo que quería realmente era investigar e aprender, non ter o título, tiña moito máis sentido iso que non matarme a facer un grado. Metíme no máster de estudos teóricos e comparados da literatura e da cultura, que creo que xa lle cambiaron o nome, menos mal, porque é larguísimo. A verdade é que foi ver o programa do mestrado aquele era perfecto para min, iso parecía, sobre todo por a aproximación esa multimedia ou transmedial que tiña. Había módulos en materias de narrativa de masas, de cinema, de cibercultura, de televisión, de todo lo guai, basicamente. E tamén de teoría e de narratoloxía máis clásica, que era o que a min me faltaba. E vendo que todo eso era o que me gustaba e o que necesitaba, puxeme a facelo con moita fame de lecturas e de coñecemento, digamos, de base, e de ferramentas para entender o que eu estaba facendo, e mentre eu seguía traballando no meu en proxectos de internet, onde pudese achegar valor engadido á rede a través do audiovisual e viceversa.
Facer o máster deume iso, algunhas ferramentas para entender moitas das cousas que eu xa veña facendo de maneira intuitiva ou investigando a miña maneira. Deu ese background que veña buscando que a carreira de xornalismo non me dera. Ensinoume que moitas das cousas que o mundo de internet saúda como innovación cun certo adanismo un pouco naif, xa existían desde hai moito tempo. Que antes que se puxeran de moda palabras como transmedia, remix, incluso antes de que existira o hipertexto, existían, que sei, o palincesto e os ciclos adaptativos e cousas así. E que era un pouco o mesmo, non? Solo que sin ser digital. Ou, por exemplo, que a cultura dos memes, que agora está como tan de moda, non é máis que a forma contemporánea da cultura oral e que existe algo dentro de algo que se chama folclore digital. O que mentras que a xente de internet se emperraba ou nos emperrábamos en meterlle a comunicación por todas partes o palabra storytelling, porque era así moi guai, ou a narrativa, que todo tiña que ser narrativo, pois, bueno, a narrativa no seu medio xa viña sendo posta en crise, discutida e hackeada se facía moito tempo por autores literarios, do cine, do teatro. Ou, por exemplo, outra cosa que aprendín, que a creación para as redes sociais e os móviles, experimentos que facemos de participación, de xogo e de tal, tiña moito que aprender do teatro clásico, da performance, do situacionismo, en fin, o que me serviu foi para coñecer a xenealoxía dos medios e dos textos e dos discursos nos que traballamos día a día. E a reflexión final era que eso, que para coñecer o pasado, bueno, algo que se dice que queda moi bonito, pero que é verdade. Para coñecer, que é imprescindible coñecer o pasado para pensar o futuro e para ser innovador, que é algo que se nos supón que ten que facer a xente que traballamos en internet. E isto por non falar de como os estudos culturais, os que van máis alá dos textos literarios, nos axudan a entender o mundo no que vivimos e a ter unha mirada crítica con todos os cambios e procesos que estamos sufrindo. E iso tamén mo deu o mestrado, e estou contenta por ele. Pero ao mesmo tempo que gozaba de canto aprendía para aplicar ao meu traballo, tamén pensaba no moito que o meu campo de traballo podía chegar aos estudos literarios e teóricos. Porque tamén era certo que casi non había nada estudado naquela facultade, e en concreto no departamento de literatura sobre os novos medios. Había xente e había proxectos e cousas, o que había daquela, a finais dos 2000, da década pasada, era como, tiña moito mérito, tiña que ver co campo da literatura electrónica, cos blogs literarios. A mí ese era un campo que, a verdade, para min quedaba un pouco pasado de moda, xa non me atraía moito. E ese é un dos problemas dos novos medios tamén, que todo avanza tan rápido que é moi difícil collelo como obxecto de estudio sen que quede pasado ou obsoleto, e que tamén hai unha certa obsesión por estar a última con todo, cando que precisan os novos medios é precisamente casi o contrario, precisa investigadores que os miren con distancia, con perspectiva e con profundidade, non que se sumen a onda das novas tecnoloxías sen máis, porque sempre van deixar de ser novas. No mellor dos casos, para integrarse con naturalidade na cultura xeral, no peor dos casos, pode desaparecer como tantas tendencias fallidas en internet como Flash, MySpace ou o buscador Altavista, que non sei se vos acordades. Por iso, cando facía o mestrado, trataba de levar o meu terreo e de chegar o coñecemento que desde a miña bagaxe práctica podía usar para poñer en cuestión, criticar ou exemplificar as cousas que se me contaban na teoría. Noutras ocasións tamén abordei traballos desde a miña empresa, coa Navalla Suiza, con outra xente que directamente saíron dunha idea xurdida dun traballo do máster en literatura. Por exemplo, a experiencia Amores Prohibidos 2.0, que fixemos coa xente de Chévere, do grupo de teatro Chévere en Boiro no 2012, que era, bueno, algo que argallamos con estudantes dese instituto de Boiro para facer un Romeo e Xulieta contemporáneo a través das redes sociais. Esa idea saiu dun traballo de máster para asignatura de narrativas de masas, que se chamaba así, no que se analizaba o ciclo adaptativo desta obra de Shakespeare, desde a arte neoclásica, as películas, os cómics manga e tal. Eu detuvereme especialmente nunha versión que fixera a Royal Shakespeare Company de contar eso, Romeo e Xulieta en Twitter. Entón, eso foi a inspiración do experimento que fixemos en Boiro, que a súa vez acabou sendo un caso de estudio, houve académicos que me preguntaron por iso, por exemplo, en Xovin publicou un artigo sobre iso na revista de estudos hispánicos Pasavento, e isto mola porque vese que as cousas van e veñen da práctica ao estudo e ao revés.
E esta viaxe de ida e volta, a partir da miña experiencia persoal, son un exemplo de como os estudos literarios e culturais, a calquera nivel, non só universitario, poden ser de moitísima utilidade a hora de darlle sentido a unha profesión, como a miña, a da comunicación digital, que precisa moitas máis competencias relacionadas coa literatura das que a priori se podería pensar. Vou tratar de enunciar estas relacións en varias conclusións para rematar xa. Para empezar iso, precisanse competencias avanzadas de lectura e de escritura, que, por suposto, veñen da literatura. Contrariamente ao que poderíamos pensar, estas competencias non pasan por centrarse só na comprensión e produción de textos digitais, porque iso xa os aprendemos todos os días. E máis, os nativos digitais xa os traen de serie. O que marca a diferencia, para eles non ten ningún mérito ter competencias digitais. O que marcará a diferencia será a súa capacidade intelectual para ler, entender e construir textos de outro tipo, narrativas básicas ou máis avanzadas, textos de profundidade máis semántica ou estética, ou simplemente ser capaces de ler textos de máis de 3 parágrafos, que é algo que cada vez nos custa máis a todos, non solamente a rapazada. Sen esa base tradicional é moi difícil achegar algo de valor engadido á comunicación digital convencional. E, sobre todo, o que decía antes, sen entender de onde vimos, non entenderemos ben que estamos facendo no medio digital, nin cara a onde o estamos levando. Isto non quita que os profesores de literatura non deban coñecer moi ben tamén o medio digital, sobre todo para poñer en relación textos novos e vellos e axudar a entender aos estudantes que as dúas cousas non están enfrentadas, senón que son complementarias e parte dun mesmo proceso cultural de converxencia. Se unha profesora me fala con coñecemento práctico e avanzado de videoxogos ou de Game of Thrones ou de youtubers ou o que sexa, e tamén me fala na mesma clase de Rosalía, de Víctor Hugo, de Tero Pedrallo, o que sexa, entenderei que esas cousas non están tan afastadas unha da outra e que os clásicos tamén forman parte do meu mundo ou do mundo da cultura popular na que milito, e interesareime por eles. Se nos falan ou ben dos clásicos ou ben das cousas novas como algo enfrontado, teremos que escoller unha delas. E a rapazada ten claro que é o que escolle moitas veces. Entón, ese binarismo dáse nos currículos moitas veces, e dáse na práctica do profesorado, é normal que os alumnos o reproduzamos ao final. Outra relación que atopo é que desde as profesións de internet temos que sentirnos necesarios para formar parte dese proceso. Entender que as letras son tan necesarias como as ciencias e que as fronteiras entre elas cada vez son máis difusas e absurdas. Se nós, desde o mundo profesional, nos sentimos necesarios para as humanidades faránse necesarias para nós. A ver se explico. A cuestión é que o que me gustaría transmitir é que desde as facultades de filoloxía tedes que chamar por nós tamén, porque non hai tantas iluminadas frikis como a min que lles dea por facer un máster de literatura en vez de algo máis común no meu gremio como algo de marketing digital e cousas así, que seguramente dean máis cartos, dito sexa de paso. A xente que traballa en literatura, sobre todo no ámbito universitario, ten que mesturarse máis co resto de facultades, coas de ciencia, coas informáticas, de diseños, de comunicación, e non só para intercambiar coñecementos, senón tamén procesos e metodoloxías de traballo. Intentade, por exemplo, imaginade mesturar un taller literario co formato dun hackathon, que é algo onde hackers se reúnen e durante un día ou dous producen un prototipo de algo. Non se trata de metelo con calzador, ollo, sorprenderíavos ver de que maneira encaixa a creatividade informática coa literaria ou a visual neste tipo de eventos. Eu xa teño práctica en algúns que temos organizado. Achegadevos a entornos lúdicos e colaborativos que é de onde saen as mellores creacións de internet. A idea do xenio creador solitario buscando as musas para a literatura, ademais dun estereotipo que estou reproducindo malintencionadamente, é bastante anticuada e bastante anti-internet. De todos xeitos, sí que temos varias cousas en común, as profesións literarias, en xeral as creativas e as de internet. As dúas xeran paixón, entusiasmo e goce. E só esa paixón e entusiasmo é capaz de levarnos ao éxito e a excelencia no traballo. Temos tamén en común que non importan os currículos de formación, importan os portfolios. A un escritor ou escritoria pídeselle na súa bio ou no seu currículum que obras escribiu, non que cursos fixo para aprender a usar o procesador de textos. En internet pásanos igual, os profesionais pídesenos que ensinemos o que fixemos e que fagamos cousas en que se saian do noso marco laboral, que sexamos creativas, que publiquemos e que compartamos, que non que guardemos o noso traballo non caixón. E aquí enlazo con outra cuestión importante a hora de denunciar as saídas profesionais
que ten cada carreira, o sea, a veces hai un pequeno problema cando enunciamos ou enunciades, ou non sei que nas enuncia, as saídas profesionais que ten cada carreira ou cada máster. Cando eu matriculei neste máster, que digo, as profesións que mencionaba tiñan que ver co ensino, a xestión cultural e o mundo editorial, basicamente. Non había moito máis fora de aí. Deu algo de pena porque eu viña do outro lado, e porque habería, penso, que mirar máis alá desa zona de confort da xente da filoloxía. Para darvos un exemplo, nos de Navalla Suiza temos unha diseñadora programadora licenciada en Socioloxía, un programador que estudou filosofía, bueno, empezou filosofía, logo física e ao final, pois, fixose programador. Varios que fixeron FP, un consultor licenciado en Filoloxía e eu xornalista con coñecementos de literatura que agora na empresa asumo un rol da dirección e de xestión, sin ter estudiado nada deso tampouco. Nas novas profesións xa non pedimos títulos universitarios determinados, e máis, chamanos máis atención a alguén que teña unha bagaxe máis heterodoxa e que se saia do rego un pouco e que esa formación heterodoxa apreciamos pois que o levase á innovación e á creación en internet. Nas humanidades é precisamente onde creo que máis se dá ese espírito creativo e antinormativo, así que tratemos de canalizalo cara a esa innovación, porque, en serio, as profesións digitais teñen moita falta de xente que veña de humanidades. Nada, en resumo, que os profesionais da comunicación, malia ter que sermos cada vez máis versátiles para traballar no mundo multimedia, temos unha eiva de coñecementos literarios e culturais adaptados a este mundo multimedia, que non están rifados co coñecemento literario clásico, senón todo o contrario, e que deberían estar moito máis conectados coas prácticas profesionais multidisciplinares que se exixen no ámbito profesional. Aproveitando esa conexión e sacándolle máis partido, as profesoras e profesores podedes atopar un elemento de motivación interesante para o alumnado e tamén unha maneira de poñer en valor ante as altas instancias que sexa os estudos literarios e culturais e, en definitiva, as humanidades, como algo que acompaña e non que se enfronta ás tecnoloxías de información, e que é indispensable, ou polo menos así o vivín eu, para traballar nelas con sentido crítico e con un plus de calidade e de creatividade. Nada máis. Gracias. Pois agora, en terceiro lugar, vai falar Xosé Manuel. Grazas, María, por a tua intervención. Hola. Bos días a todos e a todas. Eu veño hoxe a falar aquí dende un ámbito, digamos, empresarial, un ámbito da edición de material educativo. Eu son coordinador editorial de materiais educativos de edición xerais. En primeiro lugar, non nos dedicamos exclusivamente, como ben sabedes, á edición de materiais educativos, tamén somos unha editorial xeralista nese sentido, dedicámonos a editar textos literarios, axendas incluso, calendarios, outro tipo de textos de ensaio, etcétera, etcétera, non? Eu, a xeito de entrada, e aínda que sei que ao mellor vou dicir algunhas cousas que vos saibades de sobra, gustaríame facer unha especie de plano xeral, unha especie de panorámica de, digamos, que facemos os editores de materiais educativos. Que facemos non no sentido de a que nos dedicamos, senón a cal é o resultado do noso traballo, a quen vai dirixido ese traballo e para que serve, non? Para que pretendemos que sirva. Nese sentido, os editores de materiais educativos dedicámonos a editar materiais educativos, como é lóxico, chamados tamén materiais curriculares, materiais didácticos ou de outras maneiras. Eses materiais son recursos onde se recollen os contidos adaptados na medida do posible ao currículo editorial oficial, aínda que ás veces resulta complicado, e que pretenden servir de apoio ao profesorado no desenvolvemento do seu labor docente
e tamén o alumnado durante o seu proceso de aprendizaxe. Estes materiais están elaborados por un equipo de autores, por uns equipos de autores e autoras que son, digamos, un grupo de persoas especialistas na materia, con experiencia docente na maior parte dos casos e con coñecementos de didáctica, que, normalmente adoitan ser o mesmo equipo de autores durante toda unha etapa educativa, digamos, iso é o máis habitual, pero pode que en algúns casos non sexa así, pode que nun primeiro ciclo, por exemplo, haxa un equipo de autores, e no segundo ciclo outro equipo de autores, e tamén pode que non coincidan os autores que elaboran os distintos tipos de material, ou seja, que é o que agora veremos. Os distintos tipos de material que se elaboran, de materiais educativos dentro dunha editorial, por un lado está o libro do alumnado, o libro de texto, que é o que coñecemos todos e todas, sexamos do ámbito educativo ou non sexamos, porque son os que chegan á casa dos rapaces e das rapazas. É un manual, digamos, é o núcleo central dos materiais educativos. É un manual no cal se ofrece unha proposta sistemática de tratamento dos contidos do currículo. Aí tense en conta o nivel de dificultade dos contidos, que estean adecuados, evidentemente, ao curso e idade do alumnado. Normalmente organízanse, estou falando de cousas que non teñen por que ser en todos os casos así, estou falando do que é máis habitual. Normalmente, estes libros de texto, estes libros do alumnado, organízanse por unidades e por apartados, unha concepción que se denomina modular, apartados de morfosintaxe, de ortografía, de léxico e semántica, de literatura, oralidade, tipoloxía textual, todos coñecedes como están máis ou menos organizados. O que tamén leva xa o estar divididos por unidades, aparellada unha certa temporalización dos contidos, e despois tamén no mesmo libro de texto pódense contemplar, en algúns casos, actividades de atención á diversidade, probas de avaliación ou outro tipo de cuestións. Pero iso, digamos, que ven sendo o menú básico dun libro de texto, non? Claro, aparellado sempre o libro de texto vai ter que haber unha proposta didáctica, denominado proposta didáctica, que realmente engloba moitos materiais. Esa proposta ten que ter, evidentemente, a programación didáctica, programación xeral, programación por unidades, onde deben aparecer reflectidos, pois, evidentemente, o recollido no currículo, os obxectivos, contidos, criterios de avaliación, estándares de aprendizaxe, competencias clave. Estou falando xa na terminoloxía LOMCE. Como ben nos explicaron na primeira estupenda mesa redonda que tivemos. Pero, aparte diso, aparte do que é a programación, nesta proposta didáctica ten que haber un solucionario das actividades de todo o libro, as actividades denominadas pechadas, que de resposta pechada teñen que ir resoltas, e as actividades que se poden considerar abertas ou propostas de actividade teñen que ir na medida do posible explicadas, como se poden levar a cabo dunha forma adecuada, non? Tamén, a parte de que no libro de texto, no manual do alumnado, haxa ou non actividades de atención á diversidade ou probas de avaliación, nas propostas didácticas debe haber a maiores, máis actividades, máis probas de avaliación,
lecturas recomendadas, incluso na proposta didáctica, propostas de comentarios de textos, bibliografía, enlaces de interese a internet, etc. etc. Vamos, digamos que son materiais de axuda para o profesorado con configurar as súas aulas da maneira que vexa máis adecuada. Non? Tamén, dende hai anos, coa introducción das novas tecnoloxías, de que nos falaba agora María, considerouse, evidentemente, que iso debería entrar a formar parte tamén do sistema educativo, polo que podería supoñer de mellora canto a aprendizaxe do alumnado. Nestes momentos, tamén, basicamente, as editoriais, a editorial FETEN, digamos, ten que, ademais do libro de texto da proposta didáctica, ten que presentar, cando menos, unha proposta digital de libro de dúas vías. Por un lado, un libro digital que sirva para o emprego por parte do profesorado na aula, o denominado encerado digital interactivo. Isto consiste normalmente falando así en prata, nun PDF enriquecido con recursos didácticos que poden ser de distinto tipo, dende esquemas animados, resumos, ligazóns a páxinas web, ampliación de imaxes. Isto parece unha ampliación de imaxes, parece unha parvada, non? Ou seja, pero é que unha imaxe determinada que aparece no libro e que é significativa para un determinada aprendizaxe, se poida poñer en pantalla nun encerado digital a tamaño grande. Iso, pois, é un recurso digital de moito interese e que funciona moi ben para algunhas cousas, non? Pero, aparte diso, locucións de textos, audios, vídeos, actividades interactivas autocorrixibles, etc. etc. non? Pero, por outro lado, tamén debe haber unha proposta de libro digital que poida ser utilizada polo profesorado, pero tamén polo alumnado. Ou seja, estamos a falar de a Escola 2.0, onde o alumnado pasaría de utilizar libro en papel, digamos, a utilizar libro digital. Isto é algo que se está intentando implantar dende hai, como ben sabedes, dende hai uns anos. Vai bastante lento pola información da que dispoñemos, pero as editoriais vémonos un pouco na obriga de cubrir ese aspecto porque está aí, é unha realidade que está aí, en algúns casos estáse levando a cabo, non? Iso é o traballo nun contorno virtual da aprendizaxe e sería a digitalización, digamos, total, se pode facer unha digitalización total do ensino, non? A parte diso, hai outro tipo de materiais tamén asociados ao libro de texto, que pois son os cadernos de actividades, que poden ser cadernos de actividades, ortografía. Estou falando sempre no ámbito da lingua e da literatura, non? Ortografía, morfosintaxe, cadernos de actividades de comprensión, expresión textual, cadernos ou libros de preparación das probas de selectividade. Isto é unha cuestión tamén moi interesante, que despois falaremos sobre isto. Basicamente, iso son, digamos, en que consiste os materiais que elaboramos. Despois, hai outro aspecto que é o emprego que eses materiais se lle dá, que o profesorado fai deses materiais. E aí queremos ver, polo menos, catro posibilidades. Dúas que son as máis, digamos, recoñecidas, que é a utilización por parte do alumnado e do profesorado do libro de texto como marco, como guía, como referencia do traballo na aula,
digamos que o profesorado en xeral segue esa secuencia de contidos que se propón no libro de texto, pero a partir desa secuencia pois fai pequenas aportacións, pequenas achegas puntuais de outro tipo de materiais ou algúns cambios, algúns matices de diferenciación. E a outra das dúas máis recoñecidas, coñecidas ou recoñecidas, é a utilización do profesorado e do alumnado do libro de texto, pero sin ningún tipo de matización, de pe a pa, que tamén sabemos que existen casos. Ademais desas dúas posibilidades, hai outras dúas que son, digamos, aquelas en que o libro de texto, o alumnado non conta con libro de texto. O sea, o profesor ou profesora ten un libro de texto concreto como referencia e facilítalles aos alumnos material por determinadas vías, digamos, por fotocopias ou pola maneira que considera adecuada. E incluso hai unha cuarta en que o profesorado non conta cun referente de libro de texto concreto, pero sí que elabora os seus materiais a partir de varios materiais, para a redundancia, entre os cales se encontran pois diferentes libros de texto tamén. Estas serían as 4 maneiras, digamos, que nós consideramos que se utiliza o material educativo. Isto é un pouco a panorámica, digamos, que conforma este universo do mundo do libro de texto e das editoriais educativas. Pero despois deste marco xeral, a min é que afecta a calquera tipo de materia. Eu foqueino en lingua e literatura, pero afecta a calquera tipo de materia. Gustaríame que fixéramos unha especie de zoom así vertixinoso e que nos achegásemos ao que máis en concreto estamos tratando hoxe, que é a cuestión da literatura en ensino. Entón, a literatura, como xa antes se dixo na primeira mesa redonda do día que comentou Isabel, forma parte, non é unha materia por si mesma, forma parte dunha materia que se denomina lingua e literatura, lingua galega e literatura, que ademais é lingua galega e literatura, non é lingua e literatura galegas. De que forma, entón, se trata esta disciplina nos materiais educativos? Que relevancia se lle concede nos currícula tamén a literatura? Eu sei que vou comentar algunhas cousas que vou coincidir seguramente en algunhas cousas que comentou antes Isabel, pero intentarei tamén achegar algunhas outras cuestións. Primeiro, o primeiro que temos que ter en conta é que ao referirnos á literatura non nos estamos a referir nun libro de texto, non estamos a referir única e exclusivamente aos contidos de literatura que van nos apartados de Historia da Literatura, chámese como se chame o apartado, ou na escolma de textos da Historia da Literatura ou nos comentarios de textos da Historia da Literatura. Evidentemente, estes contidos de Historia da Literatura son fundamentais para transmitir determinados coñecementos que explicou moi ben antes Isabel, que axudan á configuración dunha idea de pertenza a unha sociedade determinada e a unha identidade, e que, bueno, que tamén achegan outro tipo de coñecementos. Normalmente son trátanse épocas, xeracións, autores e autoras, textos que máis ou menos están canonizados, digamos, non? Ou seja, aínda que no propio currículo, como xa se dixo, non aparezan
establecidos os nomes, as obras, etc., nin as épocas incluso, que apareza simplemente que abranga un espazo temporal, pois sí que hai xa máis ou menos establecido, sobre todo ata anos non moi recentes, unha periodización, un determinado número determinados autores e autoras que parece que hai que tratar, unhas obras determinadas, etc., non? Pero eu quero ir a outro tipo de literatura que tamén aparece nos libros de texto, nos manuais educativos, pero que non está neses apartados, non? Entón, polo xeral, a literatura é unha materia transversal en todas as unidades dun libro de texto. É certo que hai propostas que poden facer máis fincapé na literatura ou menos fincapé, pero, en xeral, todas as unidades contan cun texto literario, cun texto que abre unha unidade. Pode ser literario ou non, cuidado aquí. Aquí houve un cambio importante dende hai uns anos para cá, e é que antes este texto, digamos, que se emprega para traballar comprensión, expresión escrita, pero tamén oral, e que serve como pretexto para lanzar incluso actividades de morfosintaxe, de ortografía, de outro tipo de contidos. Eses textos antes, prácticamente en todas as unidades, eran textos literarios. Antes, prácticamente non 100%, eran textos literarios. Agora, produciuse un cambio, eu creo que é moi interesante, porque nos currículos recóllese que, a parte de lectura literaria, o alumnado debe formarse tamén e coñecer outro tipo de textos publicitarios, textos expositivos, textos argumentativos, etc., xornalísticos e tal. Entón, o que se produce é que algúns destes textos de comezo de unidade, digamos, son textos desta tipoloxía determinada que queiras traballar, non? Aínda así, o habitual é que aparezan varios textos literarios, narrativos, poéticos ou dramáticos, como textos de entrada á unidade dun libro, non? Claro, estes textos, e agora voume centrar nos literarios, estes textos son seleccionados polo equipo de autores en base a uns criterios determinados. Hai detrás uns criterios pedagóxicos ligados máis ao aspecto academicista, digamos, que poidan servir de exemplo, que dicía antes, de determinada tipoloxía, que poidan traten un tema determinado, que resulte de interese traballar, que presenten a suficiente versatilidade para permitir traballar os contidos de comprensión e expresión textual, pero tamén se manexan criterios de outro tipo. Entón, hai criterios tamén que son estéticos, que son de calidade literaria, e hai outro tipo de criterio unido a estes dous últimos que, dende o meu punto de vista, do noso punto de vista, da nosa concepción, se fai prioritario na etapa educativa obrigatoria. E ese criterio é que o texto sexa, ademais de estéticamente aceptable e cunha calidade literaria determinada, etc., sexa de interese, sexa atractivo para o alumnado, o que vai dirixido, que logre captar a súa atención co fin de fomentar a lectura autónoma, a lectura non prescrita, e que, en definitiva, que axude a crear persoas lectoras con criterio que expuñamos antes aquí, non con capacidade de decisión, que lle concedan importancia aos valores cívicos, non? Claro, o que hai que ser conscientes é de que ese texto seleccionado nun manual educativo
e que pode parecer moi inocente, pois non é tanto, porque ese texto aparece marcado positivamente por un equipo de autores e autoras, ao ser seleccionado como material de lectura ese fragmento, porque realmente é un fragmento dunha obra literaria normalmente, e con ese selo de calidade, digamos, vai chegar a un número determinado de persoas, de alumnado, de profesorado, dependendo do nivel, evidentemente, de implantación dese libro de texto, desa editorial en concreto, nos centros de ensino, non? É moi posible que se hai unha implantación xeitosa, ese fragmento acabe derivando nun libro recomendado de lectura para o alumnado, ou incluso, con moita sorte, aínda que se dan poucos casos, quero confiar en que si se dan algúns, o propio alumno ou alumna por si mesma vise algo que lle interesou nese texto, ou que fose, calquera detalle, e se interese por ir á biblioteca a ver se atopa o libro de referencia que aparece no final do fragmento, non? Iso é unha das cuestións que nos parece fundamentais e, ademais, consideramos que debe ser tida moi en conta, porque no noso país contamos cos mellores autores e autoras de literatura infantil e juvenil. Estou falando neste caso de literatura infantil e juvenil porque referimos ao nivel de máis de secundaria da ESO, digamos, secundaria obrigatoria, pero poderíamos falar tamén de outro tipo de literatura máis adulta, entre comiñas, nos niveis de bacharelato, non? Temos, como decía, os autores e autoras recoñecidos a nivel internacional, a nivel estatal, con premios, etcétera, etcétera, pero, sin embargo, os currículos non recollen de forma explícita, aínda que si tangencial, non? Bueno, víase antes que parece que levan lectura de textos adaptados á súa idade e tal, pero non hai un tratamento específico deste tipo de literatura que vai dirixida máis á rapazada, non? Aos alumnos e as alumnas. Dende ese punto de vista, eu, perdonade que comente isto así desta maneira, eu creo que dende as editoriais, dende os libros de texto, se fai un traballo de canonización, por decirlo así, de determinados autores e autoras máis actuais, que non son os da historia da literatura, digamos, e que iso influe nas obras que despois van rulando nos centros educativos ou deixan de rular, ou... A ver, isto é unha retroalimentación, evidentemente, non estou a dicir que aquí haxa unha dirección unívoca que vaya do libro de texto, o profesorado colle esa testemunha e vai por aí, non, evidentemente non. Nós tamén temos moita relación co profesorado, os autores son profesores, e sei que é unha retroalimentación, pero deixar esa reflexión, non? Xa para... quería rematar moi brevemente. Só dar un par de datos. Non hai datos nestes momentos oficiais do nivel de uso por parte do profesorado de libro de texto, de ningún dos 4 que comentei antes. Non hai datos oficiais que nos coñezamos, pero pola valoración que facemos, tendo en conta os nosos coñecementos, polas vendas, experiencia e tal, os datos que nos facilitan os compañeros da comercial, etc., consideramos que na educación secundaria alrededor dun 80% de profesorado utiliza libro de texto dunha maneira ou outra. Claro, estamos a falar de 90.000 alumnos na ESO, 30.000 alumnos en bacharelato e 135.000 alumnos en primaria. Eu creo que iso ven a xustificar un pouco o que comentaba antes da canonización que un libro de texto pode exercer no alumnado. E despois quería xa dicir unha última cousa só, porque ademais interesa moito dicila porque está moi relacionada co que comentaba antes Isabel. Retomando esta historia da literatura, da historia da literatura,
que, como dicíamos, cobra unha importancia fundamental na configuración dunha identidade cultural que pon en valor tamén a lingua propia dun país. Tamén aí o equipo de autores, de acordo coa propia editorial, debe tomar decisións que definen as súas propostas. Nos currículos, o estudio da literatura aparece como un bloque de contidos específico ao lado de outros como comprensión a expresión oral, comprensión a expresión escrita, estudo da lingua ou lingua e sociedade. Mais, hai outro aspecto que debemos ter en conta, ademais de que nos currículos veña establecido, aínda que sexa como a quinta parte dos contidos, non? Nas actuais probas de acceso á universidade, que en principio deberían ser modificadas en 2017 coa implantación da LOMCE, se segue adiante, en 2017 teremos un novo modelo de probas que non sabemos como será. Hai unha soa pregunta de contidos literarios nesas probas. Unha soa pregunta dentre dunha serie fixa que son de 7 preguntas, son sempre, non? E sempre ten a mesma puntuación, son 2 puntos. Claro, ata 2010, en que a administración fixo un cambio no DCB, esa mesma pregunta valía 3 puntos. Non era tampouco demasiado, pero era algo máis. O que cabe preguntarse, polo tanto, é, tendo en conta esta avaliación final, que realmente é unha avaliación final xa da selectividade, de que do valor, digamos, da prova da pregunta de literatura, cal é o espazo que se debe dedicar nun libro de texto á literatura? As contas son ben fáciles de votar, ou seja, se vale 2 puntos de 10, o máis lóxico sería dedicarlle a quinta parte do espazo co que se conta nun libro de texto a literatura, a historia da literatura. Se cadra, hai casos en que iso se considera suficiente. Incluso hai casos en que, ao mellor, se considera que non é necesario estudar literatura, porque para 2 puntos que vale máis centrarse no resto e sacar unha nota aceptable. E aí é onde un equipo de autores ou un editorial determina, afastándose de aspectos, digamos, resultadistas, non? Isto son as cuestións resultadistas que, aínda que non podamos perderlos de vista, evidentemente, porque, bueno, pois tes que superar determinadas probas que están establecidas pola administración, non? Que contidos son os que se consideran relevantes, máis relevantes ou menos relevantes? Claro, no noso caso, por exemplo, non quero facer propaganda, habrá xente que lle gusta a literatura, xente que a deteste. O libro de segundo bacharelato divídese nun bloque de lingua, que denominamos lingua, e nun bloque que denominamos literatura. O bloque de literatura, sei que algunhas persoas están aquí sodes usuarias dos materiais, ten máis páxinas que o bloque de lingua. Entón, claro, isto resulta un pouco anticomercial, así xa de entrada. Pero son, digamos, apostas por determinado tipo de proxectos que se toman. E remato xa, só dicindo que agora estamos falando de segundo bacharelato. En 2017, xa a LOMCE segue adiante, como está establecido, esa proba vaise facer tamén en cuarto da ESO. En cuarto da ESO, que pasou a ser un curso que configura el só o segundo ciclo, como xa se comentou antes tamén aquí, que agora o primeiro ciclo de primeiro a terceiro e cuarto é o segundo ciclo, e que non só os rapaces ou as rapazas poden sair da ESO sen estudar nada da literatura do século XX, como dixemos, porque pode ser en terceiro por unha vía de formación profesional, senón que se acaba convertendo nun curso, e vai ser así, estamos convencidos, que se vai converter no curso no que é agora segundo bacharelato, dedicado única e exclusivamente a preparar a prova de final de etapa para conseguir o título de graduación en ESO. Bueno, non sabemos canto espazo e que valor se vai dedicar a literatura ainda nesa prova, porque tampouco a coñecemos ainda. Ou seja, e nada máis, creo que me estou indo máis, non? Bueno, moitas grazas.
Ben, moitas grazas, Xosé Manuel, grazas aos tres. Agora abrimos unha rolda de intervencións para dialogar sobre tantas cuestións como están postas agora mesmo en riba da mesa. Algúnha intervención? Sí. É unha pregunta así un pouco pedestre, pero, bueno, me gustou moito esa especie de biografía que fixeches. Creo que amosa, ademais, moi ben, pois, os desaxustes que hai na sociedade actual entre as expectativas das familias e o que ofrece hoxe o ensino e o que demanda a sociedade e o mercado laboral, non? Entón, claro, eu desde a universidade o vexo, non? Dicir que a xente non percibe que os graos non son algo finalista. Dicir, ti hai 30 anos estudabas Dereito para traballar de abogado, ou Medicina para traballar de médico, ou Filoloxía para traballar de profesora, non? E agora, eu creo que non é así en absoluto, creo que os graos son pasarelas, de alguna maneira, e que é un período vital bastante breve, ademais, bueno, no que as persoas teñen que, de alguna maneira, avanzar na súa formación, e creo que nos levan a lugares que non están predeterminados. Está un pouco, polo menos, dende o que son as ciencias sociais e as humanidades, non desde as tecnoloxías, o mellor non é tan exactamente así. Entón, a pregunta, que é unha pregunta pedestre, pero que, bueno, que ten unha intención de fondo, que é reflexionar sobre isto, é: ti que lle aconsellarías hoxe estudar pois a unha persoa que tivese ese perfil que tiñas ti no seu día? Unha persoa inquieta, creativa, que lle interesan moitas cousas, que lle interesa a literatura, que lle interesa o audiovisual e demais, non? Porque eu vexo, pois, que efectivamente, esa contradición que ti poñías en riba da mesa, non? Que estas carreiras tipo xornalismo, comunicación e demais nos están, por unha banda, a levar o mellor alumnado, porque teñen unhas notas de corte moi altas, e por outra, a percepción post é un pouco que non ofrecen unha formación consistente, non? E que mesmo ofrecen cousas que a rapazada sabe xa por ósmose, porque son nativos digitais, non? Entón, que lle ensinen a manexar unha cámara, pois non sei se ten moito sentido. Estou simplificando, sei, non é? Se hai alguén aquí do gremio que non se me ofenda. Entón, a pregunta sería un pouco esta, cunha reflexión, non? Dicir, unha rapaza deste perfil, ti que lle aconsellarías hoxe estudar? Ou como orientar a súa formación? Non sei se son quen, pero eu sempre teño reflexionado moito sobre iso e chegado a unha conclusión que a veces non é moi ben acollida entre a xente de xornalismo, que o xornalismo debería ser un mestrado como do profesorado. Ti, para ser profesor de instituto, non necesitas estudar pedagogía. Estudas unha carreira do teu interese, adquires un coñecemento e logo, se queres ser, gustache economía, estudas economía, aprendes economía, e se queres ser profesor de economía, faz un máster de profesorado de economía, e se queres ser xornalista de economía, faz ese hipotético máster de xornalismo, que eu creo que sería máis útil, porque senón, na práctica, o que está pasando agora é que o xornalismo e a comunicación son un mestrado ao revés. Primeiro faz o xornalismo e logo tes a necesidade de estudar algo que che dea un pouco máis de checha ou de coñecemento ou de tal, porque tamén é certo que hai como houve esta burbulla da comunicación que sae moita máis xente titulada en comunicación da que a comunicación, os profesores máis directamente relacionados coa comunicación poden acoller. Entón, eu casi lle diría a esa persoa, home, se é inquieta que lle gusta todo, ou sí que é máis difícil elixir unha... Se che gusta a ciencia e a literatura, igual é mellor que elixa xornalismo, porque para poder petiscar un pouco de todo. Pero se alguén ten unha vocación que che gusta un tema determinado, estuda ese tema, intenta formarte aí, porque na universidade vas te formar niso, pero tamén chegarán máis cousas por aí.
non penses aínda cale, o sea, a menos que teñas unha vocación moi orientada á comunicación ou moi orientada á didáctica, neste caso, á pedagogía, a ser profesor, estuda e adquire coñecementos do que poidas e logo xa irás vendo onde os vas aplicando. Pero, vamos, eu con respecto ao xornalismo é que teño clarísimo que me gustaría que fose así, porque a carreira de xornalismo ao final non forma suficientemente en coñecementos máis profundos a unha persoa universitaria. Algunha outra intervención? A ver, eu primeiro darlle agora boa... Encantoume cando dixeche ao principio que a responsabilidade estaba nas familias, non no profesorado, non? Porque o profesorado cargamos con todo. Ti agora escoitas, hai tantos accidentes de tráfico, a solución, a escola. Hai agora que estamos coa lei homosexual, coa celebración da lei homosexual, de todo isto, como se pode a homofobia, non sei que, desde a escola, desde a educación. A educación, que é a educación? A educación, eu creo que cando a xente fala de educación está pensando en recinto escolar. E recinto escolar, polo tanto, profesorado, non? Entón, o que eu dicía antes é que temos tantas cousas que solucionarlle a sociedade e ainda por riba que non nos aprecia nada. Porque se ainda nos apreciase, podíamos pensar, bueno, pois compensa, non? Unha cousa pola outra, pero nin siquiera eso. Porque eu creo que o que están pensando agora, vayan por encima coas vacacións que teñen, só faltaría. Claro, non? Ainda temos nosa culpa de ter tantas vacacións cando se nos bota tanto encima e tanta responsabilidade. Entón, o que dixeche, pois, gustoume. Non sei se esas familias que traballan con vos son tan conscientes do papel que cumplen, non? Tamén hai que dicir que eu creo que máis da maioría do alumnado non ten esa familia idílica que ti mostrache aquí de, vamos, ler agora, facer 10 minutos de reflexión e de pasalo moi ben. Queda, eu creo que a realidade é outra, non? É unha minoría, seguramente. E, ao mellor, pois, neso, creo que o profesorado tamén somos conscientes e intentamos suplir un pouco esa carencia que teñen en casa. Vale, pero perdón. Es verdad, digamos, no, obviamente no, el entorno familiar no es el, digamos, igual el más ideal para hacer todo esto, lo que nosotros proponemos, pero al final es un tema, yo creo que una responsabilidad de la sociedad y tenemos que conseguir que, digamos, ir hacia ahí. Y nosotros simplemente creamos herramientas para hacerlo lo más fácil posible, ¿no? Digamos, por lo menos quitar este argumento y decir, mira, no tengo tiempo para ir a la biblioteca o a la librería o lo que sea, pues mira, te lo pongo fácil. Te digo qué libro es, te digo cómo leerlo y además te doy todo el material para hacer unas actividades con tu hijo. Por lo cual, por lo menos, tenemos que quitar razones de no hacerlo, ¿no? Por otro lado, yo creo que, digamos, claro, es muy difícil hablar sobre, digamos, situaciones puntuales, ¿no? Pero yo tengo dos niños pequeños, 5 y 7 años, y el mayor que acaba de primero de primaria. Entonces, justamente en este año donde ha aprendido a leer en el colegio, ¿no? Y lo que sí me molesta un poco, digamos, es la manera como se hace esto. Digamos, supongo que cada colegio es diferente, por lo cual no quiero ofender a nadie, pero al final la experiencia muy personal ha sido que se entra demasiadas veces, desde mi punto de vista, con la lectura a través del colegio, con la obligación. Porque vienen de infantil, que todo es fácil y todo es juego todo el día, y vienen a primero de primaria, y el único que te tienen durante todo el año es la lectura diaria. Por lo cual, no se trata del tema de la lectura desde el punto de vista del disfrute en el colegio, sino desde lo tienes que hacer. No lo hacemos porque es chulo, no, lo tienes que hacer. Y al final son niños de 6 años, por lo cual, no sé si no puede haber formas, digamos, más, entre comillas, ¿no? Más inteligentes de motivar a los niños desde el ámbito escolar. Porque lo que hace esto, al final, obviamente, lo de leer no es fácil. Y obviamente hay niños que les cuesta más que a otros inicialmente. Pero si tú conviertes
lo de aprender a leer con la obligación, etcétera, etcétera, es muy fácil perder a los niños. Y es justamente por eso, porque nosotros queremos, digamos, aprovechar los años antes para crear una relación muy positiva entre libro y niño. Porque si yo vengo al colegio o un niño viene al colegio y ya está acostumbrado a mirarse o leer cada día 15 minutos un libro, claro, la experiencia es muy diferente. Porque la obligación ya no es la obligación, porque eso es lo que está haciendo desde hace años, aunque sea pequeño. Y por lo cual, digamos, nosotros fomentamos mucho, digamos, la familia, pero yo creo que también el profesorado y los colegios y la relación colegio-padres, seguro que se puede mejorar para que todo esto se convierta en una relación y hacerlo conjuntamente, ¿no? No, sí, o proxecto pareceme precioso, non estou criticando. No. Obviamente, ayer estuve en otro evento y me dijo alguien, ostras, pero ¿cómo has podido hacer esto en España? Aquí no hay ni un padre que lea en este país. ¿Cómo pretendes que esto pase? Pues mira, hay que hacer donde se puede tener un impacto más grande, ¿no? Pois imagínate ti que estás asombrado coa túa filla, o fillo, non sei que dixeche, de 6 anos, agora a imposición a nenos de 12 e non digamos de 16, que o único que queren é, como algúns adultos, estar co teléfono móvil todo o día porque é un rollo ter que ler. A dificultade coa que nos encontramos. Eso supoño que serás consciente. Ao mellor dentro duns anos, cando o teu fillo chegue aos 16, facedes outro proxecto destes para seguir. Contigo, o que comentamos antes é a mellor a diferenza que hai de definición de conceptos do libro de lingua castelá ou de lingua galega, non? E que unha opción ou unha solución podería ser que as editoriais se puñesen de acordo. Xa sei que é moi difícil, pero Xerais pertence ao Grupo Santillana, non? Non, Anaya. Pero Anaya tamén publica en castelán. Ni siquiera... nunca se plantexou esa posibilidade de que os libros de Anaya de lingua castelá tivese a mesma definición, por exemplo. Entendo a pregunta perfectamente. A verdade é que nunca chegamos a ese estadio, digamos, de poñernos a intentar unificar terminoloxía, etc. Seguramente, non porque somos dous proxectos totalmente distintos, quero dicir, ainda que pertencemos ao mesmo grupo, Xerais é unha empresa independente, pertence ao Grupo Anaya, pero é unha empresa independente. Nosos materiais son elaborados por equipos de autores de Xerais, que son empresas distintas. Entón, somos tan distintas que somos competencia, directamente. Ou seja, Anaya ten libro de texto de lingua e literatura galega. Ou seja, entón, iso é máis unha cuestión, claro, para poñerse de acordo, quizáis debería vir dende un ámbito máis elevado. É dicir, pois a terminoloxía que se vai empregar no propio currículo, incluso. É dicir, pois vai ser esta, frase nominal, cláusula ou oración subordinada ou, sabes, os termos o que se falaba antes das distintas denominacións dos tempos verbais, etc. Claro, iso é algo que resulta moi difícil que entre as editoriais chegue a un acordo. É moi difícil. Entón, danse casos en que, sobre todo en lingua e literatura castelá, en lingua castelá, que normalmente son máis, digamos, tradicionalistas, pois se utiliza unha terminoloxía que, dende o noso punto de vista, hoxe en día está superada. Quero dicir, nos parecenos que a denominación de copretérito, sabes, por exemplo, no tema que iso leva moitísimos anos vixente, funcionando perfectamente igual que se nos estamos a referir a cuestión de sintaxe. E claro, nos o que non nos apetece tampouco é dicir, pois, no, por
por ter unha proposta integrada, digamos, coa xente cos profesores ou cos libros de texto de castelán, imos ir a terminoloxía non, porque tamén sabemos digamos, o que facemos, facémolo conscientemente. Por exemplo, cando empezamos a traballar, por poñerche un caso, cando empezamos a traballar nos libros de texto, as cuestións de gramática do texto, de coherencia, cohesión, non sei que, non sei canto, pois realmente había moi poucas editoriais a nivel estatal que o estuviesen facendo. Bueno, hasta certo punto o profesorado ou algunha parte do profesorado dicía, bueno, é que isto non sabemos de que vai, non sei que, non sei canto, pero nós seguimos mantendo iso. Nós, cando empezamos con esta terminoloxía máis moderna, digamos, así, por poñer, tamén foi moi criticado, pero creemos que era o correcto, o grupo de autores en cuestión, co editorial, ponse de acordo, estamos de acordo e... Claro, se xa ven imposto polo currículo, pois teremos que asumilo. Pero se non, vexo difícil que entre as editoriais se poñan de acordo para ese tipo de cuestións. Iso xa é unha cuestión despois que tendes que bregar vos con ela, que, como sempre, vos toca a parte final do proceso, e tamén é moi habitual, xa comentábase antes, que sexa sempre a lingua galega a que teña que someterse aos dictames do que decida o Departamento de Castelán. Iso é moi habitual. Digo porque nós falamos con moito profesorado e tal, é moi habitual. Eu, cando subitei antes, dixen, sí, é así. A sintaxe, normalmente, das cosas serias, digamos. Algunha outra intervención? Ben, se non hai máis intervencións, levantamos agora estas sesións de mañá. Lembrovos que pola tarde comezaremos ás 4 e haberá tempo pois para retomar moitas das cuestións que quedaron aquí. Grazas.